A Xunta se compromete a unar e a aglutinar os instrumentos e medios cos que conta para impulsar unha estrategia única do sector das TICs en Galicia, que permita mellorar o resultado efectivo sobre o desenvolvemento e o crecemento do sector. Entendemos esta iniciativa como unha acción de goberno que enfocará os esforzos nunha mesma dirección e garantizará a cohesión das actuacións como única acción de goberno. A curto plazo, isto tradúcese en 3 obxectivos. O primeiro, no establecemento dun marco común de financiamento ao sector aplicable dende 2012. O segundo, na implantación gradual da Factoría de Emprendedores TIC de Galicia, compromiso fixado na Axenda Digital 2014.gal, instrumento que entendemos clave para impulsar a imaxe de Galicia como territorio onde investir e desenvolver ideas empresariais. E o terceiro, no establecemento de actuacións que camiñen cara ao aliñamento entre as necesidades tecnolóxicas do sector público e os sectores productivos e a oferta tecnolóxica do sector TIC.